o que busca é o mellor. Se está falto de sopa quente. Se é vostede de bo dente. Veña ao restaurante Farruco. Exitoso, moi feituco. Que para un entrante ten arroz con lombrigante. Bolobanes en tola, con perexil e cebola. Todo pasado pola tisora. E para o remate, pichingua de chocolate. Que non hai trampa nin truco no restaurante Farruco. Veña, señor, veña, señora, xa é hora. Ves? Xa che dixen que atopaba en un eterno. Oh, restaurante Farruco, que cuco. Xa están estas convocadas. De xantar son precisas lamonadas. Mira, Sofra, non querías ir de restaurante? Mira este, que elegante. Elegante non che sei. Ten filloas e puré. Non sei, é un restaurante de moito copete. Pois entramos de ganchete. Esperta, siña Manuela! Xa chegou a clientela. Recoiro, vou ter un aniversario de auténtico millonario. Vaste poñer cego, sempre comes coma un crego. Camareiro, camareiro. Que vai querer, cabaleiro? Imos ver. Que podemos comer? Camareiro, que aconsella para xantar en parella? Un chisquiño de marisco sempre fai un bo petisco. Co que custan os menús, vaime dar un patatús. Perdona, meu, nós estábamos primeiro. Que temos que ir bailar. Para fin de curso celebrar. Apurade, que teño que ir botar a sesta. Facédelle caso que me dá a festa. Tranquilidade. Que van tomar de primeiro? Para un menú enteiro ando falto de diñeiro. Non ten pratos máis baratos? Pero que me din, señora, se por un día non se chora, e se o que buscas son gangas, vai a chorar a Cangas. Si, que aquí de balde non come nin o alcalde. Tranquila, tranquila. E quen é este que pasou a miña niña? Está feito un basilisco, temos que pedir marisco. Levámola boa, ve subir unha coroa. Pase, majestade, pase, excelencia. Pase súa alteza, pase súa eminencia. Pasas no restaurante Farruco. Majestade, majestade, benvida á nosa cidade. Que vai ser para beber? Quero auga de París, recén traída de París. Recén traída de París. Ao momento, vaia picando o pemento, que veña vostede comenta. Cociña, unha auga do país. De París, diso de París. De París, diso de París. Si. Siña Manuela, unha auga de Redondela. Xa será unha maravilla, sabe de maravilla. Aí fora, aí na poza. Pois vai ti, que xa é como. Camareiro, camareiro, que estábamos nós primeiros. Hoxe é todo aniversario. É vostede millonario? No. Pois hai caderiño e non sexa cun ovo. Vexa vostede, majestade, temos menús de calidade. Si, eu aprecio a finura, coido moito a dentadura. É fresquiña a verdura? Será fresquiña a verdura. Si, señora. O peixe de baixura? O peixe será de baixura. Tamén, do mellor, A carne non será dura. A carne non é dura. Si, que teño mala dentadura. O que gastamos no dentista. Pagou na miña filla, se realista. Por favor, aquí temos todo vivo, inda que cadre festivo. Mais imos paso a paso, vou primeiro a polo básico. E vostede está tamén de aniversario? Non, é un xantar de diario para los 95 entre un xoves e un domingo. Para entre 95, entre un xoves e un domingo. Oh, será vostede moi rica. Temos millón e pico, como é a raíña. Como é a raíña, eu xa o sei. Mira que é a raíña de todo o país. A mí que me dis? Vou tomar unha filloa, que hoxe entrou unha moa con coroa, como son a raíña. Como é a raíña. Ai, non lle sei, porque a última filloa papou na miña avoa, mais vai un polo cocidiño con repollo. Un polo escaldado, desplumado, escacholado, ben enfiliquitado. Un bo polo de curral. Non está mal, doulle mo gusto e prace. Unha é raíña desde que nace. Unha é raíña de que nace. Cociña, un polo, axiña. Axudante, veña o polo, adiante. Si, seña Manuela, sempre manda ela. Adiante. E vostedes, que decidiron tomar? Arroz con chícharos, patacas novas, rebolo de Betanzos, e máis cebolas, e máis cebolas, e máis cebolas. Arroz con chícharos, patacas novas. Diso nada, un caramuxo. Como? Nun restaurante de luxo van pedir só un caramuxo? E se pedimos pan? Estou sen un can. Non sexa pairán, a patata será rica, porque teño unha larica. Van facer boa merenda, con semellante encomenda. Está vostede a dieta? Eu como do que me peta. É de lei, como son a raíña. Como é a raíña. Que xa o sei. Maxestade, ten aí un polo con pedigrí. Pura, señora Galiña, por aquí está a cociña. Traes o polo ou que? O polo aínda é novo, non quere saír do ovo. Tire ese ovo. A raíña ten fame de lobo. Non, non, non. É un ovo fritido, con clara e coa xema. Onde está o problema? Non, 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 ai pobriño, meu filliño, meu coitado descascado. Ai, nunca vi tal, canta voz maternal. Ai, sí, pero que vexo diante miña? Sí, unha galiña desplumada, destripada, machucada, espapallada, descomunal. Non será tal. Axiña, que non puxo esa galiña. Veña, señora Galiña, que se non, señora Manuela, a cociña, camarero, préstame xantar, con tanto susto danme ganas de cagar. Mágoa de Pepitoria, de galiña con celoria. Maxestade, hai que cambiar de historia, non hai polo. Hoxe voume volver tolo. Mais vaille un churrasco de vaca con pemento e con patacas. Pode ser, algo haberá que comer. Algo terán que comer. Cociña, un churrasco de vaca, axiña, Axudante, un churrasco de vaca. Adiante. Oh, vaquiña, xa estamos na cociña. Manuela, seña Manuela, velaquí a vaca amarela. Pois dálle un rollazo e métea no cazo. Non, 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 non son unha matona. Pois eu estou cansa, filliña. A vaca moi mansa, que conoce a raíña? Camareiro, xa está aquí a vaca. Pois dalle coa estaca. Non, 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 que son unha matona. Majestade, que lle aproveite a vaca e mato leite. Pero, camareiro, este menú vén un pouco cru. Este menú vén un pouco cru. Para asar eses cornos, precisamos tres fornos. Vai buscar outra vaca. Acaso non vedes que veño moi fraca? Non teño filetes, non teño churrasco, busquei outra vaca ou levades un chasco. Ai, fame negra. Ai, fame canina. É o noso bandullo que xa desafina. Vaille un sésame, tenlle o seu café. Non sei que lle diga, e se me doe a barriga. Que mona, selfie. Amiga, non teño filetes senta con todo. Este do Jaime é ecologista, amigo dos animais, senta aquí vaquiña con suerte. Camareiro, que hai para xantar? Pero, ese é o sitio da miña filla? Xa non vai chegar. Eu, muller andada, muller cansada, muller de digo e fago. Eu, muller de estado, muller de proveito, muller feita e dereita. Temos as tripas do noso bandullo cada vez con máis barullo. Miña pobre, tan rica e con fame de bica. Maxestade, maxestade, tira uns choquiños da súa quinta, sempre teñen boa pinta. Sí, sí. Cociña, uns choquiños, axiña. Axudante, uns choquiños. Adiante. Sí, señora Manuela, vou echar unha patela. Vos fixáchedes, a raíña sacou. Vinde con nós. A que hora se queredes? Queredes xantar? E non vos enfadedes. Ai, este aquí pido un chourizo. Non, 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 nin chourizo nin xamón. Dixo que quere un chourizo. E pide chorizo, e pide chorizo. Vostede o que anda é a tocar o nabizo. Mire, maxestade, que non o dicho, pero en serio, é un mal dicho. Eu insisto co chourizo. Ela insiste co chourizo. Quen é esa que pide chourizo? E dille quen é que agora se la quizo. Eu féndolle a crista e só o dentista cun dente postizo. Acougue, señor Gorricho, que ninguén quere chourizo. Ourizo, a raíña dixo ourizo. Non, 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 non quere chourizo, non. Nin chourizo nin xamón, que é un guiso de tan bo porte, convido eu a miña corte. Si, que ilusión, que sorte, convídeme á súa corte. Mandareille unha mensaxe. Levarei 90 traxes, será unha corte porquiña como a miña. Meu Deus, que chorizo, entraría co gorricho. Señora, está vostede chosca? Acaso non ve que eu sono mosca? Sono mosca que se atopa, sono mosca que se atopa, sono mosca que se atopa en todos os pratos de sopa. Así está lucida, ben habrá tan boa vida. Hoxe non temos sopa. Pois póñame unha pouca. Pero bueno, que estou vendo? Maltrato animal, senta aquí, que non se está mal. Camareiro, que hai para xantar? Miñas donas, meus señores, se non levan moita presa, temos de sobremesa un queixiño con marmelo. Ou queren un caramelo? Estanos tomando o pelo. Imos logo, xa supimos a canto romántico restaurante. Non teñan tanta prisa, que fai un vagamento ao levantarse da mesa. Ai, voume para meu trono, tanta fame, dame sono. Nós tamén marchamos, pero non esquezas o chapéu. O día aínda é moi longo, imos botar un bailongo. Nós tamén marchamos. Imos, rapaz, aquí non hai para xantar. Siña Manuela, xa marchou a clientela. Eles non ficaron fartos, mais nós fixémoslle cartos. Ai, Farruco, Farruco, es máis listo que un cuco. E aquí remata a historia. Co café sen achicoria. Que non.